ODS 3. Saúde e benestar. A Axenda 2030 considera que a saúde é esencial para conseguir o desenvolvemento sostible e para acadar os demais ODS, así como para poder desfrutar en plenitude dos dereitos humanos. É a nosa acción individual, pois podemos participar en campañas de doazón de sangre, podemos coidar a nosa propia saúde facendo deporte cardiovascular, aínda que sexan 15 minutos por día, podemos facer realmente a diferenza no noso organismo. Podemos evitar o consumo de produtos como o tabaco, o alcohol ou outras drogas para protexer a nosa saúde e a saúde das persoas da nosa contorna. Tamén podemos participar en formación sobre os primeiros auxilios. Este coñecemento básico podería chegar a salvar vidas. Obviamente, hoxe en día, máis que nunca, ser responsables e poñer en práctica todas as recomendacións dos protocolos de seguridade da COVID-19. Queda moito camiño por andar, pero cada día podemos contribuir con este ODS.